Inauguramos a terceira xornada na vila de Portomarín. É probable ver como nalgúnas guías se refiren a ela como Portomarín a Nova. Isto débese a que, a mediados do século XX, a vila medieval foi trasladada pedra a pedra ao Alto do Cristo por mor da creación dun encoro. Hoxe en día é moi común ver os restos da vila medieval orixinal na beira do Miño. Portomarín vén de Portus Marini. O vocábulo latino portu empregábase para referirse ao lugar por onde se podía atravesar un río grazas ás favorables condicións de profundidade, sinalando deste xeito un dos moitos portos fluviais que os romeiros terían que superar para chegaren a Compostela. No tocante a Marín, a segunda parte do termo, ten que ver co nome persoal Marini, xenitivo latino de marinus, que, coa idea de posesión, semella sinalar a presenza dun antigo dono do lugar e mesmo do punto de paso estratéxico. Esta teoría parece confirmada a través da documentación antiga que se conserva. Con isto, Portomarín ven sendo a Ponte de Marino. Seguindo o itinerario chegamos á aldea de Castromaior. Os castros son fortificacións prerromanas. Aínda hoxe se poden ver os restos do que algunha vez foron fogares do pobo galaico. É case seguro que a terminación maior aluda a que na zona existisen dous ou máis poboados castrexos, e que este fose o máis grande de todos. Algo máis adiante podemos camiñar polo lugar de Airexe, topónimo vencellado á igrexa, que chegou ata o galego actual cunha fonética moi similar. O nome indica que aquí se atopa o templo parroquial de Santiago de Ligonde. Antes do remate da etapa, toca percorrer o lugar de Brea, unha denominación que ven da contracción de Berea, que ven sendo vía ou ruta. E por esta verea chegamos a Palas de Rei, unha vila que nos remonta á época dos visigodos. Pero esa é unha historia que imos deixar para a vindeira etapa do camiño.